A decisión parece máis correcta. Parece máis correcta porque tampouco lle vía moitas alternativas a continuar agora a competición. No fútbol profesional, sí, pero no fútbol aficionado que estamos nosotros, sería empatar unha temporada con outra, eu penso que se iba a facer moi largo todo xa. Sobre todo, empatar este ano co ano seguinte. Entonces, eu creo que está ben. Quizá para os equipos que estaban aí a punto de pelear polo ascenso, pode que sea injusto, pero quitando eses casos, no resto, creo que a decisión é correcta. Bueno, eu tamén penso que fixeron o correcto, tamén, máis que nada, por o mellor por tema de lesións, que a xente está sin entrenar, e volver a empezar así a lo loco, o mellor tamén se fai fastidiado. Polo resto tamén, bueno, tú penso que é acertado tamén, porque, bueno, película ainda siga vendo de que nos veña o bicho, así que, bueno, eu vexo acertado. Pois iso nunca se sabe, o competitivo sempre se intenta ter, pero claro, depende como empeces tamén, estas ligas así, ao facer dous grupos é complicado, porque se empeza toda a xente en pretemporada e se empeza a entrenar duro, sempre hai posibilidades, pero é difícil, porque claro, é unha liga moi curta, como empeces mal xa te penaliza moito, xa te desanimas, a xente generalmente desanimase moito, vexo complicado, pero bueno, pelear sempre hai que pelear, se sona a flauta, hai que intentarlo, polo menos. Baixo o meu punto de vista, eu creo que sería mellor unha liga con máis equipos, non? En vez dos dous grupos, porque sempre a xente sempre se motiva máis contra os equipos de arriba, sempre intentas jodelos. Si, pelease máis, quizá mellor xogas, defendes máis, cerraste máis atrás, complicaslle esa vida, queiras que non, pois tamén te, creo que faite mellorar aos equipos de abaixo, fai que a xente entrene máis, que teñas que andar mellor, que teñas que ser máis serio. Eu creo que aos equipos que estamos aí do medio para baixo, que nos beneficiaría tamén. Pero bueno. Uf, o mellor xogador. Chicho, joder, cando xogamos contra sí, Pirantes. Chicho, cando xogaba nos Pirantes, uf, non había quen xan duer. Era imparable. Po noso nivel. Arrancaba che esa potencia, ese, va, a balón parado era un maquinón, de cabeza iba ben. Chicho, o Domiño, o chaval este, Chequi. Tamén, Chequi, tamén, puf, ese tamén era unha máquina. Balón que collía, balón que enchufaba. Víaselle que iba sobrado. A parte como se movía no campo, bah, os huecos que creaba. Miguel Martínez tamén, que no seu momento foi un, tamén foi moi bon. Tiña moita potencia, protegía moi ben o balón, era moi listo. Tamén se movía moi ben no campo, tamén foi dos bons. Tamén houve outro rapaz que xogaba no Valdoviño, que ainda xogaba aí pouco. Vituco. Ese tamén era bon, Eses foron os que máis me destacaron, o millor. Dos que xoguei contra eles, esa xente, si que é dos que máis me acordo. Despois, acórdome de juveniles, ao millor, o de Ortigueira, o de Pedreira. Pedreira. Sí. Pedreira, era unha máquina juveniles, eh? Era un chaval que lle chamaban Maradona, do cariño. Maradona, que ese tamén... Pero era máis de cadete, se acaso. Pero... Sí, ese sí que me acordo. Porque nos chaqueteaban de mala maneira. Sí, cando íbamos a Cariño, uf, naquel campo pequeniño, Maradona sempre nos metía... E Pedreira tamén. Era fatía hecha demais, era destes espectaculares, que controlaba con peito, chilenas, o que fo, que fora. Era moi bon, técnicamente era bon. Eses xojadores foron os que... Pero se teño que decir un... Sí, Chicho foi o que máis me... De xojar contra el, dos que non lles dabas parado. Ningunha patada, casi, porque era tan rápido que... Cando querías collelo xa che. É máis, eu creo que xa agarrabas que te levaba a medio campo a rastro. Era moi bo. A chegada do entrenador do ano pasado, pois moi ben. Porque, bueno, Rogelio, que o fixo moi ben tamén en Vilaboa, e todo o mundo estaba contento con el. Polo que sea, non decidiu non seguir. Que, claro, que hai que aceptar a decisión, non? Todo o mundo estaba moi contento. Pero ve Iván, o mellor con unhas ideas diferentes, pero moi ben tamén. A xente ao principio parece que se revolucionou un pouco, pero pouco a pouco foi indo un pouco ao sitio, non? É moi ben, ele é moi boa persona, que ao final este fútbol é do que se trata. De boa xente, de facer equipo, de facerse compañeros todos, e botaron a mão. Este ano parece que vai continuar no ano que ven. É moi ben. Se ven xente nova, pois, irá adaptando pouco a pouco, e a que estaba, pois moi ben. Supoño que estará de acordo con que siga. Non... No, normalmente cando se acaba o partido que facemos aí tomar unha cerveza hai que hidratarse. Sempre
é a maquinaria, ten que engrasar un pouco, non? Porque despois o día seguinte parece que costa un pouco. Pero vacilar un pouco se hai algún que che meteu dous ou que te machacou, tamén decir, joder, que ben che queda a camiseta verde, tío, tío verde e negro, queda che de puta madre, que tienes que vir para aquí, cosas des. Pero non, de resto, picarse, non. Un día sale yo mellor un partido, un e outro día sale yo outro, entonces, da. Bueno, generalmente non nos salen ni juntos dos. Fais o que verdade, sí.